Borja Ouiña, xogaba no Celta de Vigo. Íamos falar un pouco do proxecto do Campus do Mar, se te parece. ¿Consideras que Galicia é un lugar propicio para albergar un campus de excelencia internacional centrado no mar? Penso que sí, que é o lugar idóneo, un pouco por a costa galega está rodeada inteira do mar, un patrimonio que temos, é algo que nos distingue con respecto a outras zonas. Bueno, un poquinho, ademais, creo que é o motor económico de moitas cidades, sobre todo as pequenas vilas costeiras, bueno, no que o mar é bastante importante. Tal e como acabas de comentar, o mar é un dos máis importantes motores económicos de Galicia. Neste aspecto, que opinas da importancia de afondar no coñecemento e na investigación no ámbito marino? Bueno, tendo en conta que un dos motores da nosa economía, evidentemente, penso que hai que afondar nestes temas, investigar toda a parte do mar, intentar potenciar a economía do noso país a través do mar. Penso que é algo importante, que debería desenrolarse máis, profundizar nel, a ver se co tempo somos capaces de que Galicia xa unha potencia, ¿no? Para levar un pouco este tema do terreo, supoño que como xogador e futbolista o traballo en equipo, tanto nos adestramentos como nos encontros, é fundamental para cada bons resultados. E supoño que coñeceras que nesta liña o Campus do Mar conta con numerosos apoios de xentes socioeconómicos e tamén de investigadores para alcanzar tamén os seus propios objetivos. Quería preguntarse que opinas deste rasgo, deste carácter integrador que ten o Campus do Mar? Bueno, evidente que canta máis xente apoie, máis que apoie, se dé conta da importancia do noso mar na nosa cultura, na nosa sociedade, creo que ao final será mellor para todos. Por iso hai puntos de encontro na vida das persoas, na sociedade galega. Un deles debe ser o mar, debe ser algo que nos una, que nos dé forza, que algo propio noso dos galegos. Tal como comentas ahora, a actividade desenvolvida ao beiro do Campus do Mar pode levar a cabo un achegamento de a sociedade e o coñecemento do eido mariño. Sí, penso que sí, que é algo moi noso, é algo que debe ser un punto de encontro para todos os galegos. Penso que sí, que é algo moi importante.